millóns de anos atrás había un cromañón chamado Marcelo e era moi gordo. Entón os seus pais puxeron a dieta e deixou de cazar mamuts e de comer carne. E comezou a comer formigas e outros insectos. E comeu tanto que empechou de formigas. Das formigas que teñen a cabeza vermella, che morden e che pican. E picaronlle tanto. E dolle tanta barriga que lle foi pedir axuda aos seus pais. E os seus pais, que eran tan listos, decidiron chamar ao doutor. Pero daquela época non había doutor. Pero farto de que xa lle doera a barriga, Buscando, encontrou unha erva e comeuna. entón a erva curoulle a dor de estómago. E empezou a vomitar que quedou aliviada. E dende aquela existiu unha erva Que cura a dor de barriga. Hola, chámame María, teño 8 anos e vivo en Cordeiro. Hola, chámame María, teño 8 anos e vivo en Cordeiro. Hola, chámame Tamara, teño 9 anos e son de Cordeiro. Hola, eu son Carla, teño 9 anos e vivo en Cordeiro. Hola, son Uxía, teño 9 anos e vivo en Cordeiro. Hola, chámame Paula, teño 11 anos e vivo en Cordeiro. Hola, son Candela, teño 11 anos e vivo en Cordeiro. Hola, son Lucía, teño 12 anos e vivo en Cordeiro. Hola, son Sara, teño 9 anos e vivo en Cordeiro. Hola, son Alexandra, teño 7 anos e vivo en Palafita. Hola, son Aroa e teño 7 anos e vivo en Cordeiro. Hola, chámame Noa, teño 11 anos e vivo en Cordeiro. Hola, chámame Uxío, teño 12 anos e vivo en Cordeiro. Hola, chámame Ángel, teño 11 anos e vivo en Cordeiro. Hola, chámame Leos, teño 12 anos e vivo en Cordeiro. Hola, son Manuel, teño 12 anos e vivo en Cordeiro. Hola, son Marcela, teño 11 anos e vivo en Cordeiro. Hola, son Mentía, teño 12 anos e vivo en Cordeiro.